Dice que nós queremos desmentir. Dice de que os cegos, pola eiva que tiñan, pois que eran seres adictos ao réxime. E nós que os coñecemos temos que decir que non é certo. Que en algunhas ocasións algúns tuveron que calar, algúns tuveron que castrapear incluso para vender as coplas aos ricos, que eran os que falaban en castelán, aproximarse ou facer un intento de venderse un pouco, de prostituir mesmamente a vida. Pero nós volvemos por eles, porque foi a fame non entende destas cousas. Nós que os vimos pobres, que non tiñan cartos para cambiar as cordas do violín, que cheiraban esa miseria que vos dixemos, e que recollimos cancións comprometidas, sabemos que os cegos non se pode xeralizar desa maneira. Imos vos cantar o cego da escaravilleira, hoxe xa non dá cantar, e pasounos o relato dun crime múltiple que se deu no ano 1947. Ali cerca de onde eu exerzo, de onde está Mini, vivía a cuarta agrupación guerrilleira de Galicia. O que mandaba aquela cuarta agrupación guerrilleira de Galicia era Manuel Ponte Pedreira. A Manuel Ponte Pedreira, a Manuel Rodríguez o Asturiano e a Manuel Díaz Pan, os tres Manueles, acribillaron os a tiros unha mañá moi cedo do 21 de abril do 47. Aquelo podería quedar en silencio. Viva a filla de Ponte, viva a neta de Ponte. Sábese e fálase do acontecido. Contan que aquela agrupación pertenceu a Foncellas, que chegou a ser un equipo máis famoso, e fálanse, contanse cousas sin o rigor da escrita, sin o rigor da historia, porque se descoñece aquilo que quedou enmudecido. Salvo este cego, que contou como foi e tiña feito cantar de cego a caída de Manuel Ponte. El volvai a relatar. E nós imos a cantar o que nos deu. Que diese. Sicarios da rebelione, dando de morte o momento con
Colombia o día 19 en Ribadeo co escritor Miranda, que falaría dunha guía para a literatura oral.